Armados de moita paciencia de centros de anaquiños de pratos, cuncas ou figuras de sargadelos, o alumnado do IES Francisco Asoría en Cambados decidiu crear un mural na fachada do seu centro. A mensaxe que pretenden lanzar co proxecto é clara: educación, fonte de paz. Creemos que a educación é a única maneira de cambiar, e máis hoxe que morreron dúas mulleres, pois creemos que a educación é a única maneira de cambiar o mundo e de que a igualdade pois funcione de verdade. Na creación deste mural e tamén destoutro colaboraron máis de 300 mozos, prácticamente todo o centro. A clave, segundo nos conta o profesor que tivo idea, é que os rapaces descubran as súas capacidades artísticas creando. O que se trata é de que sexan eles os artistas, porque algunha vez ten que haber artistas, aquí. Ten que haber rapaces que, además de enxeñeiros, abogados e todas esas cousas, ten que haber algún rapaz que queira ser artista. Pero rapaces, a experiencia foi moi proveitosa. Pareceume moi interesante, foi emocionante, é unha nova forma de comunicarse co resto dos compañeiros que o que fai é abrirte máis a eles. Foi moi bonito, a verdade é que me gustou un montón, porque acerqueime máis a compañeiros que non tiña relación con eles, e eu penso que quedou bastante ben, a verdade. Tiñamos uns cubos e dentro tiñamos as pezas dos platos e pouco a pouco íamos buscando a forma, rompendo e colocando onde o sitio lle pertenecía. Ademais, a creación do mural serviulles para aprender a traballar en plena igualdade. Traballábamos todos por igual, tanto homes como mulleres, como profesores, como alumnos. Non traballaban máis os homes que as mulleres. Podían estar traballando, había por turnos, traballaban, imagínate, 4 homes e despois 4 mulleres, non máis homes e menos mulleres, ou ao revés, todos por igual. Co mural xa rematado e o traballo ben feito, agora tanto mestres como alumnos pensan xa en novos proxectos artísticos que sirvan, como é o caso, para potenciar a creatividade e inculcar valores.